de verdad, escoitastedes o que acaba de decir Roberto Vilar? Dios mío, que vergüenza. O sea, a xente vai á zapatería, proba os zapatos e despois compraos por internet. Hombre, por favor, hai que ter cara, Por non falar... Vos sabedes estas típicas personas que teñen unha boda e compran o vestido no Corte Inglés o viernes e van a devolver o lunes? Vistedes eso? Iso ainda é peor, Que din, no, a mí non me gustan os percebes. Porque non queres mancharte porque tens que devolver o vestido, carallo. Sabémolo todos. Dalle, dalle. Hola. Buenas. Está ben o libro, Perdone que a miña muller ten un piso en Madrid. Que tal? Está ben o libro, Pode calar? No, tranquilo. Molesta yo, que? Home, pois a verdade é que un pouco estame molestando. Estou lendo. É que isto non é unha biblioteca que non se poda falar, isto é unha librería, podese falar tranquilamente. É que nas unha bibliotecas... biblioteca non, porque na biblioteca hai que estar en silencio. Pero isto é unha librería. É verdad. Librería donde se venden libros. É verdade, porque se estuvera nunha biblioteca habería silencio, cousa que aquí non hai. Como está lendo un libro e non pagou. Poñerse a ler un libro e non pagalo. É que non o estou leendo, estou no mirando. Ai, está eu mirando. Sí. E leva desde o 14 de abril mirando pa él todos os días. Vale. Mes e medio que está mirando po libro, vale. A verdade é que estou enganchadísima. Sí, está, sí. Dios mío, que thriller este, por favor. Que estou vendendo que vai acabar o libro. Vai acabar o libro e o libro está sin pagar. Mire, voulle decir unha cousa. De toda a vida de Nuestro Señor, se lle botou un ollo ao libro antes de compralo. Sí. Ou non? Sí. Me chama a miña atención é que hasta lle puxa marca aquí xa. Cada día que ven vaille colocando a marca usted onde vai lendo. E non se pode poñer o marca página. No, porque non comprou. Entón non lle pode poñer a marca. Perdón. Señora, por favor, non me dobla a página ni mo chupo os dedos pa pasala. Pero que pasa? Que lle estou dicindo que non pode poñerlle a marca ao libro. Nin marcar a página. Xa entendín. O sea, non podo poñerlle o marca página. Non se pode. Non podo doblar a página. Non se pode, me dobla a página, non se pode marcar o libro. Vale, non se pode porque non comprei. Non se pode porque non comprou. Vale. Alégrome de que se entere xa de que vai a cousa. Vale, moi ben. Pois nada, mire, perdón. Entonces, usted pode... Dame o dediño. Dame usted o dediño, por favor. Se me pode marcar este párrafo. Ai, porque vou aí. Vale, gracias. O día seguinte...
Buenos días. Que tal? Que tal? Sabe que pode pagar en efectivo aínda que polo que estou vendo, creo que vai querer pagar vostede con tarjeta. ¿Sí ou non? Si me dá un segundiño, porque estou acabando de ler este capítulo. Vale. Gracias, Señora, Que? Ai, non me gusta nada esa tos, Ai, no, por favor, tómalle un caramelo de eucalipto que... As persoas maiores tendes que ter algo na boca para que non se vos seque. Claro. Está aí tose. señora, vou volver a decir outra vez. Leva mes e medio lendo no libro. Vostede non... Vostede non pode estar un mes e medio plantada aí diante, en pé, no medio da librería lendo un libro. Non puede. No se puede estar aí plantada todo o santo día lendo libro. Tens razón? No se puede. No, si tens razón. Aí Punto está. final. A verdade é que non podo estar todo o día de pé porque me cago en la vía, Ostras. ¡Ay, por Dios! Sí, señor. Parece que me pedido o corpo, verdad? Ahora moito mellor. La desaparición de Olimpo tiene a precedente. Señora, señora. Dígame. Son as 7. Son as 7, vou pechar. E como facemos entonces? Como que como facemos? Que vou pechar, que eu marcho. Pois déxame a chave, déxame aí a chave. E ti vaste, e depois xa pecho eu cando acabe este capítulo. Señora, se o quere ler, compro o libro e leo na casa. Ai, na casa, sí. Por que non ler na Vou casa? ler na casa. Na casa non teño tempo, coño. Que me vou ler na Como casa? vai ter tempo se está todo o santo día metida aquí? Como vai ter tempo É aquí? porque este libro tan me enganchadísima e non podo parar de vir, que queres que faja? É buenísimo este libro. E se facemos unha cousa? Mañá ven o escritor Miguel Sabugueiro. Sí, mañá ven o escritor firmar os libros. Que me estás contando? Mañá. Ven usted mañá. Compro o libro e firma o escritor. Pero firmaramos o libro mañá. Mañá ven aquí. É guapísimo ese escritor, Sí. Dios mío. A que hora? Mañá, pola mañá. Está aquí o Sí. Pois veño mañá. Va- Xa levo o libro. Un venga. libro. No, veño mañá. O día seguinte... Bueno, tranquilos, atentos, que vai empezar ahora a firma del libro o autor, vale? Vamos ahora xa. Antes de empezar unha cousa, señoría, bueno, como se diga, escritoría, escritura. Sí. O título do libro, Sí. A muller que matou o Martes. Martes. Sí, claro. É difícil de entender. ¿Por qué? Porque, sin embargo, tú lees serpientes en el avión. Sabes de que vai eso. No, que hai serpientes no avión. Sí, Bien. sí, Pero- ahí tengas razón. Pero a muller que matou o martes é a muller que matou o martes o día martes ou a muller que matou o martes. No, Porque se a muller matou o martes, de luns pasaremos a miércoles. non, home, non.
O que quere decir é que a muller matou a golpe de martes. A golpe de martes. Martes? Que imaginación teñen os escritores, Claro, ao non querer traballar hai que darlle a cabeza, claro, non sei. Mira, sí. Bueno, vamos a empezar a firma, vale, váyanse poñendo por aí por orden, atentos todos, comeza a firma de Manuel Sabugueiro. Recordamos a todo o mundo que é unha cousa que non ten importancia, pero se non me cago en mis muertos. Hai que comprar o libro para que o firme, vale? Bien. ¡Ay, Dios mío! Son super fan. A cola. Sí, escoita, a cola sei onde está. Escoita. O que queira o libro ten que compralo. O que queira que lle firme o libro ten que compralo. ¿Qué tal, Miguel? ¿Cómo estás? ¿Poderíanme firmar o libro, por favor? Sí. Venga, fírmame aí, por Dios, é que estou enganchadísima, de verdad. Ai, que gusto dá, moitas gracias, dá gusto coñecer unha muller tan bibliófila. Sí. Que dá gusto coñecer unha muller tan bibliófila. Nunca probei esas guarradas, pero eu con usted o que faga falta. Que lle gustan os libros, bibliógrafa. A ver, señora, como se chama? Dígame, Que como se chama? a muller que matou o martes. Oi, que cona, o libro non, usted. Ai, eu! Xa me parece, xa dixen eu como me pregunta a min o nombre do seu libro. Eu chámome Pacucha. Pacucha. Pero bueno, podesme chamar Elizabeth. Como Home de Pacucha, Elizabeth. A ver. é a protagonista do libro. Xo sei que é a protagonista, Elizabeth. Que Dios mío, que lle fixo a Giancarlo. Pero... Ai, eu quedei pampa, Dios mío. É que non ves vir. Pero- Eso non o ves vir, é cando Gianmarco mata a Elizabeth. Ai, Dios mío, Pero eu que aí... me rebenta a cola. Eu non? aí me quedei loquísima, Mire, tome, aquí. Non ves vir ese final de unha cousa, Dios mío? Xa lle jodeu o Xa me final, jodeu a señor. cola. Aquí ten o libro, Pacucha. Vai, moitísimas gracias, Pacucha. Ahora xa ten un libro firmado, ahora hai que pagalo. Xa, pero é que me queda unha página por ler. Pero diga ya. Me cago en la vía. Me cago en la vía. Que pasou? O sea, Elizabeth era unha zombie. Pero como pode ser? Dios mío, non me extraña que non vendas un libro, pero que final. Pero vaya final, por Dios.